Lucas, pásame. Pásame para a cocina. Solo en Canal Plus. Tu irmã está na casa. No ordenador. Oh, isso é o que está dela. Ai, isso é o que está dela. Está ali metida na itania. Estou a mirar o que vou não mirava. O que vou não me gostei a mim. É que tendo divertido mirar o que lhes pasa aos famosos. Mira, está a cama para dormir. Sí. Sí, nunha cama nun plató de televisión, manda carallo. Que ninguém cama, ninguém nada. No, seguro, non sirve para dormir. Porque como vas a dormir nun plató de televisión? A ver, por favor. Porque Claro que me explique. Porque quero ganar los cartos. Claro. Se vende, A ver, ¿quieres alguna se vende, ganan los cartos. Se non vende, no. Ganar. Todo é ganar cartos. Ganar. Claro. É que cada vez que nas excursión, desa da escola, que tal os outros? Ben, estivo ben. Segundo. Cando se levantaban, se lavaba la cara, tomar la ducha, e lo desayuno. Sí, había buffet. E había de boas e había de malas. Tamén. As que son malas, a que é facer así, se retirando delas pouquinho a pouco. Sí. Eu fui a 2 ou a 3 con teus tíos. Con teu tío Juan, andás con tua nai. E que tal? Bueno. Que aquela deixaban ir los pais ainda cos fillos. Ajá. Había, a mellor, unhas excursións que tiñas que levar a comida. Había outras que che levaban, a mellor, decía, bueno, pois, en lugar de pagar, a mellor, 500 pesetas, pois hai que pagar 700 pesetas, e xa pagan a comida. Pero aquela non era tanto así, pagabas ao mellor polo coche, por non pagabas ao mellor 50 pesetas daquela, e xa eran moitos cartos que non son. Hoxe non é nada. Entón, se vamos, bueno, tamén pasábamos ben. E eles tamén gozaban. Como que a casa a súa madrinha era? Gozado. Que tiñan os seus ramiños de flores, porque a xente escapou de ali polo temporal, porque ali há moito temporal de inverno. Sí. No, porque salió que vi que iban a perder, que están un paso por encima de España, pero bueno, está bien. Sí, en baloncesto. Máis que ver. No tengo idea. No, en baloncesto no puedo hacer. Sí, que dixeron cando acabou o partido. Ya, no tengo idea. Oh, faltado. Por qué? Nas Olimpiadas, vamos, nas Olimpiadas. Claro. Nas Olimpiadas faltamos, porque non pasamos nin a primeira ronda, entón malo. Por qué? Que pasou? Que se confiaron, pensaron que iban de favoritos e depois o que pase. E contra quen perderon? Contra todo o que se fala. Que países eran? Corea foi o primeiro. Outro que non foi tamén, outro máis, foron dos máis. Marruecos creo que foi tamén. Tamén se perdeu. E a outra non me acordo onde non foi. E tamén perdemos. Non foi nada. Que horrible. Gustan sus olimpiadas? Vamos, claro que sí, joder. Normal. E cantas medallas leva España? 17, total. Está ben. Podemos levar máis, pero bueno. Non hai, tampouco hai moita queixa. Irías en avión, e te esperaría el alá. En avión dubido moito, Por qué? Os padriños foran en barco. Sí, pero fueron en coche de aquí a
Claro, pero hay aeropuerto, ¿no? Aeropuerto estará, hay no Ajaccio. cerca. Después hay que ir al puerto. En el puerto tuvieron un barco. Bueno, pero qué merda, estamos todo el tiempo del mundo. Todos los días acordando un poquillo, está. Bueno, pues Carlos, gracias por hacer. ¿A qué estabas jugando, Juan? ¿A qué estabas jugando? Estos son como Leno. Super sabroso. Dime, ganas ou perdes? Gano e perdí unha vez. Ai, Dios mío. 2 veces. Hai que practicar máis para Solo saber. 2 veces. E que outros xogos te gustan? Mario Bros, Mario Kart, o xogo do baladero con que teño na casa. Sí. Sí, todo sí. E o FIFA 12. O de Mario Bros é de correr ata chegar a cima, de pisar algúns, automatismo. Ese para intentar a que sale. En cambio, me lembro todos os xogos de Nintendo. A mí gustame moito Sonic. E Tails tamén. É o rojo. Tails é amarillo. Así é verdade. A cantas colas están? Ten 2 colas. Eu pensei que tinha 3. Que? Eu pensei que tinha 3. Ah, non. O rojo chamase Knuckles. E é verdade aqui. Ainda así como un guante de fio. Sí, ten. No, se ven boa. Planea. É que tampouco nos xogos son boa. Ah, non. No. E Tails tamén boa. Can? Tails? Sí. Ten xogos propios. Eu xa xoguei molaba moito, E no Super Smash Bros. Xa colleches a Sonic? Sí. É máis bastante Fácil. E con que personaje ganaches? Con este. Con este ainda non me sobei. Oh, este está moi ben, Claro. Este é o que te dices? Pode salir. Pode salir este. Seguro. Sí. Estou ainda non acabei. Ainda non acabou. Non te preocupes, ten que rematar de comer. Verdad? Mira, vai ganar por ti, vale? E cando acabes, pois xa xogas con ela. Tamén hai ese bicho enorme, verdad? Sí. Yo sei, iso é... Mira, ches que boca ten. Pikachu! Pikachu! Caeronlle. Eu ainda...